Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos en The City, estamos na Radio Galega e antes de dicir nada máis, acabamos de descubrir que unha señora do público acaba de descubrir que tiña a etiqueta pegada, ou seja, que non cortara a etiqueta do que acaba de mercar. Un forte aplauso para ela antes de nada. Por favor. David Augusto había que sacar aí un plano da señora para os que vexan o vídeo podcast. Aí está, pero xa está. Que pasa? Bueno, cousas que pasan. A min pasoume cunha que merquei no 2014 e dixen outro día, anda, mira, non por iso me molestaba tanto. É normal. Bueno, non pasa nada. Dito isto, bueno, parabéns por quitar está presignándose. Que para os millennials é facer o sinal da cruz. Bueno, cousas, é igual. O que teño que dicir, porque xa estamos a día 17 de decembro, aínda que vos custe comprendelo, é que por fin é luns! Dios! Que bonito. E vou dicir algo, porque hoxe é 17 de decembro de 2018, non? Pois, que teño un lío con que vai vir o fin de ano, o ano que ven, teño un lío terrible. Pero non, hoxe é 17 de decembro de 2018, pero o 17 de decembro de 1267, e isto é algo que ao mellor non sabedes, nace Gouda, emperador xaponés, que faleceu no 1324. Hai xente nova que está mirando con cara de paisaxe. Por que dis isto? Por nada. Porque é a efeméride. Porque eu non teño moito que engadir a isto, pero sempre que chega este momento recurrimos ao noso oráculo, Alejandro Martínez Pini. Pini, non o creerás, pero teño un déjà vu con isto de que, porque o 17 de decembro, quero dicir, na nosa familia sempre celebramos que naceu Gouda. Sí, porque somos moito de Chopez, entón, bueno, é unha cousa que nos gusta moito. Pero non sei se queres engadir algo máis con ese... Celebrades con sándwich mixtos. Efectivamente, a sección de Piramigas. Conciso, concreto, ao gran, en fin. Bueno, que saibades que dentro de exactamente 2 semanas imos facer o noso especial de fin de ano na Radio Galega de 8:30 ás 11:30. Non debía haber ninguén máis disponible, pero nos aproveitamos que nos deixan 3 horas para facer o gamberro de 8:30 ás 11:30, pero lembrade que temos redes sociais @como que non radio, Facebook, Twitter e Instagram. Estamos buscando esa canción que para vos é imprescindible ter na vosa festa de fin de ano. Pero, bueno, cuidado, un momentiño, por favor. Antes de nada, teño que cortar o programa de raíz para a xente da radio, porque acaba de chegar unha das convidadas da noite, que ademais vai recibir sorpresivamente un aplauso inesperado, porque ela é... No, espera, a ver, no, que... No, a ver, que non vai... Que quieto estou. Non, parad de hacer. É que non vai así. Non vai así o conto. Hai que dicir o nome do que ven e logo aplaudides. Pues, porque o mellor, imagínate que digo unha barbaridade e estades aplaudindo unha barbaridade. Non, hai que saber quen ven e logo, por exemplo, se digo Diana Nogueira, entón sí que... Pase connosco, Diana, grazas por vir. Estamos buscando esa canción imprescindible. Podedes contribuir a nosa lista de Spotify que a temos xa disponible. Temos xa cerca de 30 e pico cancións. E unha das opcións que nos deu un dos nosos ointes, @Manolo Viceiro, que nos escoita desde Reading, Reino Unido, el di que é imprescindible na festa de fin de ano poñer isto. Dalla. máis te beso, máis me atroso e cosei todo o teu corpo. Vas facendo que eu me sinta máis coitado cun rapaz.
Eu teñolle máis medo aos teus ollos feiticeiros que ao nubrado dunha noite de meigallos chea de agoiros do mal. Espera que chega o retrouso. Para enamorarte xirarei. Xirarei como a roda do muiño. Xirarei estes santas. Bueno, espera, baixa. Esta baixa un pouco, deixa de fondo. Esta típica canción que a xente vense arriba, xirarei como a roda do muiño, cando chega o segundo xirarei, no. Porque esa parte non a saben. Bueno, en fin, bueno, pues nada, xirarei, aparte, Manolo Viceiro di, non xirarei de Xil Ríos, quere que poñamos xirarei remix 2012. Isto é real, con Xil Ríos, Juan Pardo e Budiño, que é un concepto maravilloso. Pero tamén temos xente que non está ben, quer dizer que nos sigue e non está ben, e nos entendémolo, porque nós tampouco estamos ben. Concretamente de Rodri13 en Twitter, que dixo que hai que poñer o que vai soar a continuación, e ademais, por favor, sí que convido vos a que entredes no noso Twitter, @comoquenonradio, e vexades con que está pegado esta canción, porque o vídeo é inenarrable. Bueno, espérate. Vou poñer en dobre pantalla para o vídeo podcast. Vou poñer un vídeo podcast. Na radio non podes ver a dobre pantalla porque polo de agora a radio non ten imaxe, pero todo se andará. Pero sí que vimos poñerla en dobre pantalla mentre soa isto. Dale, Se agarra el mango y el cuerpo relajado, relajado, relajado. Y el cuerpo relajado, relajado, relajado. Vimos poñela aquí que cando sai. Está bien rico, ¿no? Se agarra el mango, se jala el mango, se corta el mango, se pela el mango, se chupa el mango, se tira el mango, se pisa el mango y el cuerpo relajado, relajado, relajado. Y el cuerpo relajado, relajado, relajado. Xa está. Temos os School tributo a Nirvana convidados, están flipando. Eles e os colegas dicindo, mima, non nos vexo eu, se agarra el mango, non nos vexo. Pero bueno, en fin. Guapayasos chamas este maravilloso grupo. Podedes seguir enviando, por favor, temos de todo, porque temos dende isto ata Back in Black de ACDC, que coidado que quen use esa lista de fin de ano na súa festa eclíptica, mínimo. Quero ver eu os convidados. Podedes seguir enviándola porque temos aínda 2 programas para recibir, será o día 31 cando fagamos o especial de fin de ano aquí na Radio Galega, e escoitaremos tamén as propostas do equipo do Como que non, que medo me dan, empezando por min e polo resto de xente que conforma este maravilloso equipo. Como xa levamos aproximadamente 6 minutos de programa e non empezou, aínda que unha cousa. A mí isto molestaba moito, porque dicía, comezamos. Cando a xente, antes eu vía programas, escoitaba programas, e dicía, comezamos. E digo, como que comezamos? Se son as 11:10 e vos comezabades as 11, pois agora que hai no mesmo. Ao final digo, comezamos, xa pasaron case 9 minutos do principio oficial. Pero, eu que sei, a ver se me sai a frase, para que respondades. Podería... Bueno, decide como que non e xa está, porque non me sae nada. 1, 2, 3. Amigos e amigas, desde The City, Radio Galega comeza o programa mellor ilustrado da radio en Galicia. Como que non? Coa arte de Polo Correo do Vento, a modélica presenza de Diana Nogueira e a música da banda tributo School. Como que non? Dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos. Benvidos a The City. Bueno, isto é... Bueno, que ben nos quedou, dixenlles, vos entrades aí a saco como se parecese que non vos dixen nada. Efectivamente, aquí están Quique, Mauricio, Carlos, Taboada, Polo Correo do Vento. Boa noite. Bueno, que sorpresa. Bueno, é mentira, non? Porque sabía que... Porque vos chamei, de feito, pero isto que se di na radio. Que sorpresa que esteades aquí. Bueno, que estades, ademais de aniversario, sí, compartide con toda esta xente de City que mira que estaba rotando o local. Que momento profesional estades vivindo. 10 anos levamos, 10 Este ano cumprimos. 10 anos xa. Case nada, 10 anos. Toda unha vida contando contos. Mira Sí, ti, señor. Que ben o pasamos. Que ben. E ademais, a xente non sabe, pero nós fixemos un piloto este verán,
do como que non, que vai quedar apócrifo, significa isto que sexa, que non o sei, e xa viñestes por aquí, pero... Co ben que quedou. E nos comimos toda a empanada. Efectivamente. Porque di, que Xa nós pensamos que non nos chamades máis, porque É un catering este sitio. maravilloso, verdade? A empanada, mi madre. Que vale. Iso son cousas de David Augusto Producción. Onde está? Ese aplauso para David Augusto. No. Claro, a xente non aplaude porque David non lles deu empanada a eles. Pero, chicos, non hai para todos. Quer dicir, para convidados. David es a persoa con menos aplausos da historia. É máis, se digo David Augusto agora non te van a aplaudir tanto. Mira, David Augusto. No, vale. Hai tantos aplausos no programa de hoxe que a semana que ven vou facer un sen aplausos ningún. Que che parece? Porque hai un ointe que temos que di que neste programa aplaudese moito. Ou gustou na casa e gústame, pero aplaudides moito. Digo, bueno, chico, entón, a semana que ven que cadra? 24, Noite Boa. Temos programa en Noite Boa. 24, perdón, 24 luns, 24 de decembro. Estaba dicíndome Fernando Requerre, 25 é Nadal, pero é martes. O luns temos especial Noite Boa, pois mira, imos facer un especial recopilatorio que saenos moito máis barato a nós, cobramos igual, que isto é moi importante, e ademais imos faceros en público. Que tampouco imos dicir, claro, que se fastidia. Aí está, o público, se quere ver ese programa, que o poña no vídeo podcast. E imos emitir, por certo, cousas inéditas que non saíron na Radio Galega. Pero ao gran, tivestes unha festa de 10º aniversario hai un par de semanas, se non lembro mal. Certo. Contádenos un pouco como foi iso en Pontevedra, aí, a lo loco. Pois mira, foi unha festaza. Sí. Foi unha festaza con papatoria, porque nós temos que papar nos sitios onde... claro, vai no xeito de ser. Tivemos unha exposición tamén, porque foron 10 anos e tamén contamos o que fixemos. Que viaxamos E moitísimo. témonos de conta de todo o que fixemos, Non sabíamos, reparáramos, non tiñamos nada colocado, non sabíamos nada. tiramos das fotos antigas e isto. Isto fixémolo. Cando fomos a Argentina, cando collimos un avión, que non nos vedes coller un avión, aquilo un espectáculo. Queredes café? Sí. Té? Tamén. E todo de Papamos balde, todo. pa diante. Todo pa diante. Iván sabe do que falo, mira. Mira, ocórreseme unha cousa, como a semana que ven, non, a semana que ven temos Noite Boa. Vinde aquí o día 7 de xaneiro, que non tedes nada que facer. Porque 7 de xaneiro xa remataron as festas e todo. O día 7 de xaneiro é un día fantástico para Claro. estar aquí. Traedes os agasallos de Reis, de paso, xa que seguro que vos deixaron algo. Pois sí. Podedes traer algo, se queredes tamén, que como vos desexades. E facemos xa, contádesnos, pero con pelos e sinais, o voso periplo atlántico, paréceche? Boa idea. E Carlos, vouche pedir un favor. Sí, o que Xa que queiras. estás, Sí. imos facer agora o concurso que facemos todos os domingos, non, pero bueno, cada par de domingos facemos un concurso. Ben. Vouche convidar a que vayas ao escenario detrás dos nosos concursantes Sí. e que nos retrates durante o transcurso do concurso o Sí. que pase, xa que dibuxas, e logo xa o colgamos en redes sociais e vemos o que Perfecto. dibuxastes. Unha visión así... Unha sui versión generis. do que vayas vendo que ocorre Vale. no concurso. Parecece ben? Sí. Sí. Carlos Taboada que vai dirixirse aí ao noso set onde está. A ver que sae. Onde están os seus aperos de labranza. Grazas. E como imos xogar, aproveitamos para dar a benvida de novo a nosa segunda convidada, bueno, terceira diría, porque somos moitísimos, e logo veñen os Skull, que son 3. Vamos, se non entramos aquí, imos dar un forte aplauso a outra convidada do día, que é a gran Diana Nogueira. Gracias, Diana. Pasa, por favor. Senta aquí, Diana, senta. Benvida, grazas por estar connosco. Un placer estar aquí Ai, con tanta que xente, ben, que ben. Sí, bueno, non está mal. A verdade é que temos bastante xente. Ademais, estes quentiños aquí, verdad? Sí. Notei un certo así... Sí, últimamente con os focos, cuidado, non te creas. Que che vou contar que ti non saibas? Bueno, grazas por vir, é un placer que esteas connosco. Logo falamos de todo o que estás a facer, pero antes de nada, imos, como sempre, a concursar. Agora xa che vou explicando como vai o conto, porque temos a dous amigos que se van a enfrontar aos que imos pedir que, iso sí, que vos acheguedes moito o micro. Non fai falla que vos acheguedes as cadeiras, senón se acheguedes o micro, válenos perfectamente. E imos recibir cun forte aplauso a Antía e David. Aí están, ese aplauso.
Antía, David, benvidos, como estades? Ben. Moi ben, hola Antía, como estás? Ben. Imos a chegar, achegalle máis o micro, porfa, a Iván Müller. máis, se podes, aí, así, case pegadillo. Aí está. Para que che escoitemos, e tamén achégate un pouco máis, se podes, aí estamos. Agora escoitamos ese forte aplauso para Antía, David, agora sí. Ides concursar, se sabedes que vai levalo alguén que o nome do noso concurso, vai disputarse entre vos dous e ides ter uns compañeiros de viaxe, Diana ou Quique. Entón, como sempre, escolle o compañeiro o que está máis preto da mesa, neste caso ti, David, con quen queres ir facer esta viaxe? Con Quique está máis preto. Co que está máis preto, con Quique, pois moi ben. E ti, Antía, vas ir con Diana por Non descartes. che queda máis remedio. Ou por Schopenhauer, bueno, por calquera filósofo. E temos dous sobres, o vermello e o prata, e como ti escolliches, David, o teu compañeiro, pois vouche deixar escoller a ti, Antía, cal queres? O prata. O prata. Moi ben. Tiña que ter un sobre que fose prata e outro plomo, pero teño un prata e vermello. Bueno, en fin, tonterías. Imos xogar entón con Diana. Eles parten con 10 puntos e van poder... ai, mira, vouche pedir o de sempre, un bolígrafo que me achegues. Moitas grazas, David Augusto. Sí, por favor, a ver, isto, moitas grazas. Eles parten con 10 puntos, Diana e Antía, e David e Quique. Non se nota nada que estou escribindo. Moi ben, así me gusta. 2, 4 e 6. Eles van partir con eses 10 puntos, van a apostar 2, 4 ou 6 puntos en cada proba. Se acertan, suman os puntos. Se fallan, restan os puntos. E unha vez que utilicen unha destas puntuacións, xa queda eliminada e quedan as restantes. Vale? Imos comezar, como tíes que nunca xogou, imos comezar con David e con Quique. E a primeira das nosas probas é a identidade misteriosa. Dentro do sobre vermello, neste caso, hai un nome dun personaxe real ou de ficción. Podedes utilizar unha palabra para darlles unha pista sobre quen pode ser, só unha palabra, e a partir dese momento David pode preguntarte o que queiras, Quique, pero ti somente podes responder sí ou non. Eu vou facer o mellor posible, pero eu son un auténtico desastre. Pareceme moi ben. Podes cambiar. Non, agora xa non. E ademais temos un agasallo super interesante dos nosos amigos do Iberconsa Amfib, que xogaron esta fin de semana o seu último partido na casa, para os que pedimos un forte aplauso, que seguro nos están escoitando, e que nos deron un agasallo especial que despois descubriremos. Antes de nada, David, cantos puntos queres apostar? 2, 4 ou 6? 4 puntos, moi ben. E imos amosarlle a Quique Mauricio a identidade misteriosa. Entón, ti tes aí ese ser humano e tes unha palabra para orientar a... É que tiña que dicir dúas. Non, pero tes que dicir unha. E se pido por favor? Se pides por favor, xa dixeche... Por favor. Non, unha soamente. Unha soamente. Bueno, veña, vai. Digo xa? Sí. Psicosis. Psicosis, moi ben. Pois con psicosis, o tempo para contestar comeza xa. Director? Hitchcock. Hitchcock, é correcto, sí. Teño que decir unha cousa que non sabía exactamente, dixen un pouco, sabía que era Hitchcock, pero non o tiña de todo. Pero como non o tiñas claro se ti estabas lendo, aquí podes ver. No, sabía que era Hitchcock, o que non sabía que era o de Psicosis. Dixen. Se non chega a ser, era a maldita. Sí, claro, imagínate, se dis Alfred Hitchcock tiburón e flipabas xa. Bueno, moi ben. 14 puntos nestes intres para David e Quique, eses 4 puntos que non se poden volver a usar. Diana, xa viches como vai a mecánica, hai unha identidade. Lembran, tía, que pode ser personaxe real ou de ficción, e Diana Nogueira vai ofrecerte unha pista. Sí, non, xa queres contestar? Vean, tía. Os puntos que aposto, non? Sí, claro. Eso é moi feo, Se chegas a ver cantas veces me pasou isto nos 3 primeiras edicións.
Pero, por suposto, non sen antes apostar, que o que che ia dicir. Cantos puntos queres apostar, Antía? 4. Pues al final, para copiar, moi ben. 4 puntos que aposta Antía e Diana vai dicir unha palabra para orientarlle. Cal vai ser? Unha soa. Unha soa, claro, é unha soa. É unha soa, o mellor podes ir polo máis xenérico ou podes ir polo concreto, como foi aquí o amigo. Xa, como ti decidas. Ti virás. Libre. Libre. Vale, libre. Libre, pois, con libre, o tempo para Antía comeza xa. Que? Non se pode facer... Non. Non. Non sei. É unha cantante. É unha cantante. Non, pois di que non é unha cantante. Actriz. Non. Unha canción. É unha persoa. É unha persoa. Pero non é unha cantante. Non, unha non. Se non é cantante, unha... un home. Sí. Libertade. No, libre. Nino Bravo. ¡É correcto! Rozando o pau. Diti que son parella, da igual porque van en gananciais. Son 14, bueno, pero logo sempre hai piques. Ai, non as sabías, bueno, si xa sabes. 14 puntos, empate a 14 polo de agora. Esta era a proba fácil. Imos a mosarlle aquí aos amigos que estean vendo no vídeo podcast que efectivamente era Nino Bravo que buscábamos e agora temos a segunda, o naniano. O naniano no que Quique Mauricio vai tentar nananear, lalalear ou nanianear unha canción a David. Non podes facer, non podes dicir letra, vale? Hai que facer o... Ten que ser con nanana. Nananeo, lalaleo, niananeo, o que sexa, tarareo, vale? E tocouche esta, que é unha canción, sabes, non? De que... Isto é o culmen dos nananín. Efectivamente. Atentos porque Quique Mauricio vai tentar... É que non a teño moi clara. A ver, espera. Espera, ven aquí. Xa sabes, Karen? Clavouno. Eu creo que con eso xa sabes. Veña. O tempo de nanianear para Quique Mauricio comeza xa. E logo cantos puntos? Cantos puntos? É que non estades atentos. Son profesionais dos puntos. Cantos puntos apostamos? Se o culmo do Niano, 6 puntos. 6 puntos! Vai moi a tope. Eu aí non teño tanta confianza. Hai unha presión grande, pero tócache, Quique, nanianear con puntos agora sí. 6 e di así. Naniano. Naniano. Nanino. Naniano. Espera, momento. Estaba dicindo, David estaba, Belén, espérate, a ver qué vai dicir, espérate. A ver, busca. David descarállase, pero cuidadito que... No, pero se dio o título Unha pacholeña, non? A ver, non fai falla dicir o título exacto, pero polo menos ten que ser ten que ter algo de letra, que decir, ten que ter, a ver, Unha polo menos. claro, algo... Nena, madre del señor. Vale, espera, recupérate, pero recupera a principal. Nania, no. Impresionante, Home, que está ya que... Porque... Sí, foi tremendo, home. Foi tremendo. E que madre del señor por madre del señor, eu non sei. A ver, tenta un pouco máis. Nania, no. Madre del señor. Imos recorrer o público a ver se lle damos ao público soberano. Non che parece mal, non, Antía? Bueno, é a tua parella que che vai parecer mal. Dámoslle por boa... Todo queda en casa. O naniano, sí ou non? Sí! Espera,
non, hai xente... A ver, que levante a man, quen di que sí, por favor. 1, 2, 3, 4... Oh, hai maioría. Hai maioría. Vas levalo porque estamos nestas datas tan sinaladas. A ver, se ti lembras quen veñen? Quen veñen? Xa veñen... Os pastorcillos de Belén. Non, A ver, todos xuntos. 1, 2, 3. ¡Ya vienen los reyes! Sí, veña, vale, un aplauso para veña. 14, 6. Vale, non cante de toda inteira. Son 20 puntos. 20 puntos para David e Quique. Bueno, terás algún tipo de axuda, Ai, sí, por favor. Algún tipo de axuda. Hombre, non me digas, É que estamos cando estamos nestas datas. Antía, cantos puntos apostas antes de que me esqueza? 6, a tope. Es moi valiente. Veña, Diana, que esta... Necesito axuda. Veña. Los pastorcillos van a Belén o algo así. Espera, sí, bueno, claro, tampouco é todo moi xenérico. Bueno, espera, porque se lle dimos a outra por madre del señor. Moito máis, veña. Polo menos fixo por rompompón que da temática, porque claro, aquí ti escoitas unha paixón e todo Dios di pastorcillos, home, non tampouco iso. Pastorcillos Belén e malo será que non sayan nalgúna canción. Bueno, en fin, era efectivamente el tamborilero de Rafael. 6 puntos para... Xogan moi ben eles, Xogan moi ben. Pero agora sí que non vou ser nada flexible. Chega a última proba, chega o de que me soa e quedan vos 2 puntos a cada un de vos para apostar. E imos escoitar primeiro a peza para Quique e para David. Escoitamos a peza e logo falades con calma e decidides cal é a resposta. É algo que escoitamos e que vos vai levar a unha resposta ineludible. Pero o conto é que sexa correcta ou non. Venimos a escoitar o de que me soa vermello para David e Quique, que soa deste xeito. Non apaguen a radio, están no como que non, o que pasa é que non a saben. Non a saben, ainda están pensando. Home, a ver, antes de nada podedes falar entre vos, deixa de fondo, Pini, para que falen de que vos podes... non estaba nin falando porque estaba concentrado, pero... A tope, ¿no? Espera que Quique Mauricio está concentrado, sube un pouco. Esto es unha película, pero non sei que. Unha película, pero... Falan dunha película. Eu estou como que non. Eu estou como a ti. Estou como que non, bravo. Unha película decides que pode ser. Bueno, home, películas hai poucas. Parece banda sonora de película, pero... Menuda película. Menuda película. Banda sonora de película, e de que película se credes que é unha banda sonora de película? De que película pode ser, non sei, polos ritmos estes que teñen? É como un pouco apoteósico. Apoteósico, sí. Apoteósico intimista. La jungla de cristal. Un pouco nihilista. No. Vai ser complicado, Vai ser... Ou temos a sorte destas de que decimos o show e cae. Correcto. Ou senón vai ser complicado. E senón non te vou culpar. Sí. Non nos podes dar unha mini pista. Súbelle un pouco a sintonía. Dale, mira que pista teñen. Los Vengadores.
É correcto. Mallao, increíble. Bueno, tamén a pista era boa, certo? 22 puntos. Mama, eu creía que naufragaban. Isto é increíble. Catastróficamente. Topo o meu compañeiro. Moi ben. Parabéns, 22 puntos, un pleno absoluto. Diana e Antía, a cousa está complicada. Imos escoitar o voso bueno, pois moita sorte, porque estes son uns cracks. A ver que ocorre, porque ao mellor tamén a sabedes, e temos que ir ao desempate. Imos escoitar o arquivo para Diana e para Antía o arquivo de Que me soa prata. Antía, concéntrate. A ver, ¿Por qué? Xogo tipo Tetris, Sí. algo así, o Super Mario, pode ser. Algo así. Precisamos unha resposta, ou seja, quer decir, podedes falar, pero en Xa. canto teñades claro, pois decides algo. Podedes falar entre vos. Será Super Algún tipo Mario? de xogo de videoxogo, pero non sei cal. Podes subir un pouco a música? Sí, sube un pouco a música. Sube o micro tamén a Antía, por favor. E que ademais, claro, o mellor é de algo diso, pero non é a que todo o mundo espera. Claro, hai moitos. Precisamos unha resposta. Super Mario. Super Mario. No, Lanzades vos así. Así Non, bueno, xa o como- dixo Super Mario, Mario. veña. Non se pode acertar sempre porque realmente a resposta é Super Mario Bros. E ocorre algo neste concurso que xa levamos 3 meses facendo que nunca ocorrera. Entón chegamos a morte súbita. Oh. E menos mal que non ocorrera antes porque non tiña resolución para todo isto. Ata que alguén dixo, que pasa se empatan? Na terceira dixo, ostras, por que Pode boa... ser, non? Que boa pregunta, non? Entón, imos escoitar un arquivo de desempate. Xogades os 4. Imos deixalo que se escoite ben, pero que tamén se escoite ben a resposta. Achegadevos ben aos micrófonos, falade alto. O primeiro que diga a resposta correcta leva o xogo para o seu equipo. Moita sorte. Eu creía, Pini, que esta non a íamos usar nunca, pero ao final, Nunca se sabe. nunca se sabía, sí, señor. Pois o arquivo de desempate. Isto cuidado, tensión, cando empece a soar, vai a ver aquí cellas para arriba, xa verás. Eu estou super nervioso. Bueno, eu tamén estou ben no xogo. Ese cale. Imos darlle, Pini. Tetris. Antía, Antía, aí, Antía. Espectacular. Antía, eu creo que como estaba tan alto non se escoitou, pero agora que xa todo o mundo está escoitando, cal era a resposta correcta? Tetris. Tetris, é correcto, sí, señor. E un aplauso forte para David e Quique, que non son quen de levar o concurso, pero grandiosa intervención de Diana e de Antía que levan. E ademais, Diana, se me faz o favor, imos agora así dicir, imos entregar, non están connosco, se querían estar connosco os compañeiros de Ibercon Sanfib, algún dos xogadores ou o presidente, pero non puideron vir connosco, pero temos como agasallo uns polos recén saídos de fábrica do Ibercon Sanfib, que son, bueno, agora sacamos un deles para mosarllos a nosa audiencia que estea vendo polo vídeo podcast. Se queres, por favor, Diana, Sí. podes achegarlle a Antía os dous polos. Mira, eu fui unha azafata durante moito tempo, xa verás que vengo fago. Mira. Diana Nogueira nestes intres. Ai, mira que ben, como son parella, entregalle unha a David e outro para compartir. Bueno, estamos en Nadal, que máis dá? Un forte aplauso para eles. Grazas a ti, David. Un aplauso para os gañadores do baile Barbagen hoxe. E podedes ocupar o vosso posto se queredes. Que barbaridade. Bueno, non sei exactamente... sí, vimos recibir, como non, agora sí, cun forte aplauso. Quique, se queres, podes acompañar a Charlie. Charlie,
Carlos Taboada, isto é o debuxo, podedes velo nas redes sociais e tamén no noso vídeo podcast. Bravo, bravo. Aparecemos, Pini, que estás igual, por certo. O outro debe ser eu. Non, está ben, está ben. Estou máis novo aí do que xa estou, Últimamente teño moita cana. Grazas. Bueno, pois mira, iso que imos facer, Carlos, é colgalo todos os programas nalgún lugar de The City para non perdelo e para que quede de recordo. E ademais, xa falaremos con Bosco a volta das vacacións dese mural que fixestes en Pontevedra, que foi un espectáculo total, a ver se podemos ver fotos tamén e de todo o que estades facendo. Non marchedes, podedes sentar aí no sitio no que estaban Antía e David para os vindeiros minutos e saudamos con forte aplauso a nosa convidada, unha vez máis, Diana Nogueira. Diana que chegou cando chegou dixo, xa, bueno, é igual, xa non lle explicamos. Xa lle imos explicando así on the fly. Sobre a marcha. Ao vuelo, sobre a marcha, total. Bueno, benvida, grazas por estar connosco. Un placer. Grazas por acudir á chamada. Antes de nada, o último que, bueno, segues traballando moito. Vin, de feito, xe vin unhas, bueno, esta semana foi unhas fotos no Facebook onde estabas con Belén Xestal e con moita xente, Antonio Resines tamén vin, estaba ben, que foi na cuarta gala benéfica a favor da atrofia muscular espiñal de Galicia AME. Contanos, eso está moi ben, contanos un pouco que estabades facendo ali, e xa que estamos, pois tamén damos un pouco de bolo a todo isto. Claro que sí, é unha asociación onde está Merche, que é a presidenta, e estábamos porque celebran todos os anos unha gala especial, non? Sobre todo para agradecer a tantísima xente que está apoiando esta causa. E, ademais, durante a gala tiven a sorpresa que amadrimañáronme e dixeronme, veña, para ano que serás así de súpeto, que son a madriña deste ano, para darlle máis bombo na redes. Que vos parece normal isto? A vos fan vos madriñas todos os días. Madriñas. Que guai. Polo tanto, queren facer unha andaina que xa convidaremos máis adiante a xente que colabore con esta causa. O que precises, xa sabes onde estamos, e nos para darlle publicidade a todas estas actividades, nos encantadísimos. Por certo, o último que vimos, eu creo que o último que vin falo de min, porque o último que vin de ti foi agora que na Televisión de Galicia. Pode ser un dos últimos traballos que fixeches? Sí. Bueno, hai proxectos por aí adiante, non digas nada, pero seguro que porque a xente que traballa aí sempre ten proxectos, pero non se pode dicir nada. Non se pode adiantar. En xaneiro vai comezar unha serie moi bonita chamada Lobos e Cordeiros. Lobos e Cordeiros. Ai, en Lobos e Cordeiros está unha amiga nosa. Que é maquilladora, chamase Marián, a que mandamos un saúdo dende aquí, e ademais eu xa estive vendo tamén en redes sociais fotos, así, algúns adiantos, e xa é inminente. É inminente para xaneiro, está rematando agora Pazo de Familia, que dalle solamente 2 capituliños, e xa volve a nova serie. Pazo de Familia, que ti estiveches tamén nalgúns capítulos, e sobre todo estiveches tamén no que foi na precuela, non era? Porque, bueno, ainda que foi a serie principal, que foi Libro de Familia, bueno, e traballaches, bueno, é unha cara moi coñecida da Televisión de Galicia, empezaches, bueno, non vamos falar do, bueno, mellor RQR sí, porque el como é o autoproclamado cómico máis sexy de Galicia, o mellor teslle que dar algún consello, pero tamén vin que segues traballando no mundo da moda, non? Como modelos, algo vin hai pouco en Facebook de... Sí, pero xa desde outro plano. Bueno, agora estás... Unha vai cumprindo idade, xa, como que as pasarelas xa... Pois sí, próximamente tamén en xaneiro darei o meu primeiro monográfico para xente que se anime a presentarse, que queira ser modelo de fotografía, pasarela, sobre todo orientaros a cara a publicidade, ademais agora no mundo novo que vivimos das redes sociais, dos... Bueno, ti sabes. Sí. No, vale. Porque fai así como, as redes sociais. Fai así o interesante. As redes sociais tampouco te creas que arroba como que non radio xa dixen, non, bueno, pois nada.
No, Diana Nogueira, podedes seguila en Facebook e aí estás na túa propia páxina de Facebook, estás poñendo a información toda en Instagram, Twitter. Que lle interese en Vigo, farei monográfica en Buy Yourself, que é unha nova esencia que está aquí en Vigo, e aí darei un monográfico para a xente que se anime, que queira entrar no mundo da modelaxe. Que ben, bueno, pois non te queda nada. Imos agora a pasar, que como non sei facer entrevistas, como podeches ver, o que fago é que a xente que ven aquí escríbenos preguntas e chega o momento das preguntas da urna. Sabes que pasa? Que o mellor hai algunha que non vai ni sequera para ti, No, pero tens que contestalo. Non sei, que non sei o que pode pasar. Andamos por aí, por o público. O que che vou dar unha opción de mandarlle unha das preguntas a polo correo do evento, se non na queres. Se vexo que así... Sí, pois que contesten eles. E tamén vos, se vedes algunha pregunta que vos mola moito, podedes reclamala. Vale? Entramos aí. Efectivamente. Carlos, achégate, aínda que sexas... Non, rebotala non. Logo xa chegará o voso turno. Vale. Imos coa primeira, a ver que puxeron hoxe. Hai moita xente nova tamén do No Como Que Non, e a ver que colocaron. Di así, a ver. A primeira pregunta creo que moi concreta. Específica, incluso. Sí. O mineralismo vai chegar? Falemos do... Por certo, era o milenarismo. Pero mineralismo, da igual. Como é difícil de pronunciar, pois Diana Nogueira, o mineralismo. O sea, mineralismo é de auga mineral, por exemplo. Vai chegar? Pois mira, isto é un rebote claro para... Clarísimo. Eu penso onde vai, xa. Claro, onde van? Agora xa é outra xeración, posiblemente. Nós estamos xa de volta. Nos achegou e ahora xa é... Iso está como pasado de moda. Moi ben. Pero hai que recuperar ese vídeo de Arrabal, que é unha... Sí. Por favor... Agora que ando digo, fago doble pantalla, pero non porque como non temos os dereitos desas imaxes, o mellor métome... Hai non que buscar. Hai non que buscar. Claro. Non dicimos que de Televisión Española ni nada, porque logo entendes... Recuperado. Hai que recuperalo. Busca de Arrabal, mineralismo ou Arrabal Tajada. Tamén sae por... Tamén sae así por... Sí que sae. Bueno, os máis novos, pois tedes sorte que tedes menos anos. Era outra tele tamén, Era outra tele, sí. Home, era máis, tiña máis Q, quero dicir, era distinta. Ben. Ves, iso foi por dar esta. Por que é separado? Por favor, a ver, levo dicindo, amigos, como que non, que por qué, como pregunta, é separado. Por qué? Por que todo xunto? Se falamos do por qué como sustantivo, non. Bueno, por favor, fora de clase, o responsable desta... E seguimos. Por que a cómoda chámaselle cómoda e a cama se o cómodo é a cama e non a cómoda? Que bonito, Sí. É unha pregunta moi cómoda de poder contestar. Pois eu diría que é bastante incómoda, porque... Pois cómodamente diría que gustalle escribir esta. É unha rapaza seguro. Seguro. Non sei por que me dá, por Sí. letra. Unha rapaza comodona, mesmo diría, mesmo. Pois, quero dicir, isto sabe Pérez Reverte. Todo isto sabe Pérez Reverte moito. Quero dicir, se chamades ou por Twitter, en fin, é así, está. Este é o nivel, Este é o nivel da da xente. É moi interesante, Agora, se lle escribes a Pérez Reverte poñendo por qué, como pregunta xunto... A leva clara. Cuidado aí. A mí non me gusta falar neste programa de Pérez Reverte, pero bueno, en fin. Usas miñas. Buah, chavala. Bueno, esta vez, Está ben escrita? Sí. No, dixo Tito Robert, gústame repetilo, hai xa unhas semanas. Falta fan os cuadernillos rubio. Pero bueno, esta está bastante ben, Mira, por exemplo, por que xa vai separado? Eu respeto a esta pregunta, xa hai respeto directamente. Por que Harry Potter só ve aos Cestals? Por que só os ve despois de ver morrer a Cedric se xa vira morrer? Bueno, esta non a leo. Vou ler a última, xa porque levamos moito programa de Dios, A ver,
Última pregunta que é un músico adicto, unha stripper adicta, como imaginar que ia rematar mal? Poesía. Xa, non é que é que logo veñen os Skull, tributo a Nirvana, e non sei por qué, o mellor era unha pregunta para eles. Logo, non sei, pero bueno, como imaginar... en fin, un forte aplauso para Diana Nogueira, para Quique. Non máis que nada porque levamos moito tempo e é o momento de recibir... Nós temos un millennial de garda no programa e imos recibir a xeración espontánea de Fernando RQR. Sigo buscando RQR y tropezando RQR, sigo avanzando RQR, sigo soñando. O autoproclamado cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR, presenta Xeración Espontánea. Un aplauso para Fernando RQR. Xa era hora. A ver como te explico isto. Xa era hora. Sobraos de tempo, non imos. Xa era hora. Hoxe estou contentísimo. Bueno, moi ben. Que aspecto, por certo, hai que ver o aspecto que leva hoxe, que é un trasunto entre Jack Sparrow e Luis Aguilé pola chaqueta que leva. Como é a canción de Luis Aguilé? Luis Aguilé ten moitas. Artío calambres, que por su calambres ten moitas. Es unha lata. E trabaja. Efectivamente. Le gustalle moito meu tío Polo, mira ti. Sí. Tes un tío que se chama Polo? Sí. Bueno, pois un saúdo para ele. É que chamase como o compañeiro que veu, Polo, e outro Correo do Vento. Bueno, é igual. Perdón, xente. Público, o meu querido público de City, a tope. Bueno, como dicía, estou contentísimo hoxe. Si, fixeches unha cagada e agora tentas volver a recuperar o público, está moi ben. Bueno, porque por fin traes aquí o programa. Aquí xa veu xente moi guapa. Moi belísima. Moi guapa. Pero estivo Pedro Brandariz, por exemplo. Cuidado. Que pasa? Pedro Brandariz, Tito Robert, Víctor Grande, xente... Eu... Que beleza, somos... Pero hoxe sí que xa trouxeches alguén que comparte a miña maldición. Porque, a ver... Perdón? A nosa, Diana, ti sabes do que estou falando. Maldición, Unha maldición, porque, a ver, somos moi intelixentes, válidos, grandes profesionais, pero todo eso queda eclipsado pola nosa beleza, claro. Bueno, hoxe estou contento. Ahora, David, quero que collas un planiño. Isto para a radio vai ser genial, Sí. Coller un plano na radio é maravilloso. Un plano de Diana curto. Eu vou estar aquí na cámara CQC para que despois o montador o que monta quen sexa, sí. Poña unha doble pantalla e a xente no vídeo podcast. Que me estás dando traballo a maiores. Vai flipar. Xa veréis, e os da radio, mira. É que a xente da radio está escoitando a beleza, mira ti. Moitas gracias. Un stendal teña a xente. Ten a xente un stendal na casa. Moi ben. Bueno, eu como falaban de beleza, eu quiteime do medio. Fixeches ben. Seguimos cas cancións. Porque danos tempo de contestar. Está dun faltón. Últimamente, como volveu, deu sei que tiña que volver ao seu ser. Está dun faltón. Bueno, non quero marchar deste programa sen facer mención diso que levas co pelo facial, que levas que é unha cousa, porque leva como de mago. De mago, bueno, é que non sei como, bigotito, logo ten perilla, pero logo está afeitado logo por baixo polo que ven sendo queixo, ten tamén así como unha procesión de hormigas, pero moitas. Deixei non creas que quedo que así, non afeitei de todo, deixei un pouquiño para así sucio guapo.
Bueno, en fin, a ver, canción... Chamas estilo. Non entendo. En fin. Vou vos dicir. Para fin de ano, teño un par de estilos máis musicais. Vale, porque esta xente ten unha idade. Que pasa? Se estamos faltando outra vez. Rafael, tal, queríamos un pouquiño máis de música moderna. Entón, trouxen así uns estilos musicais novos. Que Antía e David xa coñecerán, porque son xente moza. Antía e David estiveron aquí a semana pasada, puxo unha canción de Z Tangana, que eu creía que era roupa interior e non era un cantante. E cantaron a toda. Sí. Bueno, voulle dar o Afrotrap. O Afrotrap, O Afrotrap, Pini. Vaiche cambiar... No, está. 4 contre 2 à jouer, si on le fait vite. Ribéry. Benzema, deuxième poteau. Trop tard. Son Afrojus. Du gauche. Karim Benzema se chamase a canción. Ah, moi ben. Aí va. Porque é unha canción isto. Aí va. Home, era... Chilo Chris, voilà. Uno es cinco, nigga. And listen, young Taylor Beats. Karim Benzema. Aí va Benzema. Afrotrap, Aides. Directiño para a lista de Spotify de ¿Cómo que non? Deste fin de ano, claro. Moi ben. Non, partíronse tamén. Fixeron a cabeza. A letra Karim Benzema, está moi ben. Bueno. Sí, outras moitas da túa época teñen moita letra. Bueno, había algunha máis. Home, logo estaban as de Platón, pero bueno, de todas formas había. Que máis? Platón non falo do filósofo, falo do grupo. Pomos unha máis. Pues, espera, estou falando coa audiencia. Platón non canta, Carlos, que estamos coa música. Platón canta, pero moita xente nin da época lembra a Platón. Eu non sei por que lembra agora. Era un loiro e outro moreno. Eran como Modern Talking, pero... Bueno, Modern Talking non sabes tampouco, non? Bueno, sí, Modern Talking es... Que estou falando con alguén que non ten cultura musical. En fin, bueno, veña. Modern Talking es Alucino Pepinillos y... Sí, iso é Modern Talking, efectivamente. Sí. Stevie Wonder, iso é Modern Talking tamén, sí. A última vou poner por aquí. Sí, non, por a última porque xa rematamos, sí. Loco Playa. Loco Playa. O grupo de Bejo mola moito tamén. Sí, David sabías todas. Mira, isto é como... Non sei se podemos ter un... É que David dille que sí a todo. David é o noso anterior concursante. David coñece todas, Bejo creo que era unha playa, mira, é un cantante. Bejo, sí. E como soa este señor? Isto é como é urbano. Seguramente digan trap. Dígalle trap. Dígalle Bejo. Dalle Pini. Eres tan guapa, pero estás tan loca que no sé si casarme contigo, no saber nada más de ti, porque a veces sale por pata y otra me sofoca. Va a decir RQR, aviso. Mi llamada, mi cogote se disloca. RQR, guárdame un cachorro cuando te emperre. Garín baja chorro cuando me entierre. Esto se finí, va finir terre. Basta que lo abra pa' que ya mejor lo cierre. Estas son as que canta meu fillo, que son todas igual. Tengo la cara, me se me son todas igual. Es que esto me mola. Porque meu fillo sempre canta así todas. Eso me gusta. Digo, salten. Isto é moi real. Salten. Isto é moi real. Pini, apaga todo, que me quiero explicar. De RQR non hai copia, solo este original. Música única. Oi, que cookie man. Para fin de ano, con ritmo hipnótico, leo futuro en arcano. Baile a cada noite, como se fose a última. Ponlle corazón, lémbrate, como se fose a última, porque algún día terá razón. Hai letra, hai letra. Eu non entendí nada, pero un forte aplauso para Fernando RQR. Mira, íamos tirar tiros libres, pero non nos vai dar tempo hoxe, polo tanto imos facelo. Imos dar as grazas a Ibercon Sanfi por darnos os polos. Retomamos o concurso de tiros libres con Diana Nogueira e cos polo Correo do Vento
bueno, teremos en fin de ano no especial teremos tamén unha cousa que xa contaremos, pero tiraremos tiros libres o Día de Reis, bueno, o 7 de xaneiro xa, pero antes de nada, antes de rematar o programa, temos que recibir primeiro a Iván Müller. Hola. ¿Qué tal? Pois moi ben. Diana Nogueira e Iván Müller. Sí. Iván Müller. Van meter que poñer antes que RQR. É que eu quero que a xente escoita a miña sección, porque eu creo que marchan pa cama todos. É que imposible que queden despois do que fai RQR marchen, estou seguro. Hai un pique aí. Moi bonito RQR, de verdad, moi bonito todo. De verdad que sí. Bueno, de verdad, en fin. danche unha subvención buena, ¿no? Sí. Sí, claro, porque queiras que pagalo, porque cuidado. É dicir, entre ti e el que xuntas cartos. Isto que imos sacando o programa adiante grazas a isto, non? En fin, que che vou dicir? Pues nada. Antes de pasar ás preguntas, bueno, que ti non lo sabes, pero bueno, é que temos a sorte. Antes de que sentamos aquí os school, pero antes de, pero a pregunta non vai para os school. Claro, hai un cambio aí brutal. Entón, imos facer xa. School, está ben, pero antes de que empecemos. Está ben, non, que non se movan. Pero imos darlle o micrófono amarelo, isto cortámoslo logo no videopodcast, a Quique e a Carlos, claro, e poñedevos aí no medio, diante dos school, que non lle vai importar, porque quero dicir, logo tocan eles. Aí estamos, para que vos, aí, ponos aí, iso é. Aí estamos, xa están os school, e agora estades vos. Aplaudide porque o bo dos aplausos é que serven para unir calquera cousa. Espera. Os school van tocar ao final do programa, pero antes temos preguntas de chola para Diana Nogueira e para Polo Correo do Vento. Polo Correo do Vento, xa que estades aí, que tal, Quique, ides compartir, Carlos, ides compartir micrófono. Sí. No, ti seguro que sabes, así que non. Non, bueno, unha pregunta, esta non é de concurso, que non é... Non podedes fallala, non vos preocupedes, non. Estaba Iso sí. Tampouco, eu que sei. Carlos e Quique, a vosa cámara esa, para que vos vexan no videopodcast, podedes... Aquí, esa, de paso, pois xa vemos que pregunta chola a Polo Correo do Vento, que nos sorprenda. Dalle aí. Estou aquí coa pantoja. Que pantoja? Que tal, mamá? Bueno, hoxe non moi ben, que teño os ollos moi mal. Doime todo, chóranme, e tomo os gafos para salir. Vale, pois nada, estamos aquí. Bueno, mira, cantas cousas de Navidad tes, mira. Ai, teño. Si queres quitar ya todo, hasta ali a lámpara e todo. Teño todo. Facemos rápido a lámpara, a ver. Pon encima. A ver, enséñale aí a lámpara. Mira, preciosa. Todo precioso, todo. Bueno, da igual. Pois nada, tens que facer, que mal este vídeo pouco profesional, tens que facer unha pregunta Polo Correo do Vento. Que iso? Do Correo do Vento? Pois iso son dous rapaces. Sí. Bueno, rapaces, un xa estudiou comigo na universidade. Ai, bueno, xa non é tan rapaz, pero para mí son todo rapaces. Bueno, pois fan así, son contacontos, debuxan, está ben. Contos por nenos, así. Iso justame iso. Pois nada, hai que facerlle unha pregunta. Unha pregunta, a ver que pregunta lle vamos a facer. Sí, vamos a ver. Pois que lle vou a preguntar eu. Tantas preguntas que faja que a mí xa non me salen, chaval. Eu que sei. Contos para nenos, non sei. Bueno, pois iso dos nenos está moi ben. Sí. Que sigan facendo así, contos por rapaces. Iso a mí gustame moito. Que fajan algo pos nenos. Vale? Vale. Pero non hai pregunta. Mais ou menos é o que che dixen, non? Que fajan por rapaces. Iso é unha petición. Bueno, iso é unha petición. Pero eu pa eles que me gustan o que fan. Gustan o que fan. Pero iso non é unha pregunta, mamá. Queres que lle pregunte? Pois pregunta o que queiras. Si teñen nenos, Pois mira.
Pois se teñen eles. Se teñen nenos. Sí. Que lle compren un deses, ¿no? Ese funciona, ¿no? O bicho ese. Ai, o Papá Noel este funciona. Baila. Baila, a ver. Espera, estará enchufado. Eu non sei. Está aí. Espera, a ver. Está aí, no pouto. A ver, eu llevo. A ver, dalle ti, porque eu isto xa... Canta tú. Ai, pero se non baila. Ai, baila, mira, estuvo pensando. Agora baila. Va, apaga. Ahí está. Bueno, pues nada. Quedó bailando. Bueno, xa, da igual. Ven. Bueno, ven. Mejor así es que... Espectacular. Qué maravilla, Bueno. Foi barato, Foi barato, non lle valeu caro. Mira, Unha maravilla, sí. Eu non teño nenos... Primeiro que se mellore... Sí. Ah, que un aplauso para Chola que ten malos ollos. Ten malos ollos, ten mal. Bueno, vai un pouco de estrellita tamén últimamente, pero bueno, ten os ollos mal, Aquí polo das luces. Foi pola iluminación. Foi pola iluminación. O que ela vive, cuidado, vive. Empezoulle, foi a lumear, empezou, cuidado. Ela iba tan tranquila por príncipe. Claro. No, porriño, ela non sale do porriño, pero cuidado, chegou ali. Hai que, claro. Do porriño. Mira, eu non teño nenos, pero quero ter un Papá Noel como ese. Eu tamén o quero, aparte baila e todo. Eu teño un meniño de... Tes un Papá Noel? No, perdón. Meniño de 7 meses. Espera. Isto é un agasallo para... Como se chama? Artai, chama. Artai. Bo e clube de baloncesto, por certo, de Carballo. Tamén. E balonmán en Pontevedra. E de balonmán en Pontevedra, claro. Hai dos equipos de balonmán en Pontevedra. O Teucro e o Artai. E o Artai, aí a tope. Que é o pero... segundo nome que podes coller tamén. Dende o como que non... Balonmano, non? Balonmán. Dende o como que non imos facer algo que non se fixo nunca. Isto é un agasallo para ti, concretamente para Artai. Imos dedicarlle íntegramente a Artai este programa do como que non. Moi ben. Así é, a lo loco. Todo, pero todo. Todo. Dende o primeiro minuto ata os 15 que vou ter que cortar para emitirlo pola radio, todo. Eu estaba flipando e se gastou diñeiro para facerlle un regalo. sección de Iván tamén. Era dedicación. Non, eu cando vou ás bodas digo, fago o vídeo e tal. Que non me gusten, sabes? Moitísimas gracias. Bueno, pois nada, antes de que, bueno, grazas. Pode ser pai calqueira, Bueno, sí. Bueno, imos con Chola que ten unha pregunta para Diana Nogueira. Grazas a amigos, podedes sentar. Vémonos o día 7 de xaneiro. E escoitamos a pregunta para Diana. Veña, vamos ver que di. Ai, Pini. Pois sí que hai adorno, non sei. Hai moitos. Aquí na cociña. Sí. O que querían tirar é dous netos por aquí a correr para que me tiraran todo. Pero non hai, iso non hai. Xa, bueno, pois nada. Ben. Nada, temos que facerlle unha pregunta a Diana Nogueira, vale? Vale, venga. Diana Nogueira. Pois a Diana preguntaríalle que tal lle foi o qué? Cando a eligiron pa segunda dama do honor, dixeche. Vale, sí. Claro. Sabes o que pasa? Que iso non saiu no vídeo e agora van saber que tivemos que repetir. Ai, coño. Entón, que lle pregunto, a ver... No, ven, pero bueno, ti xa sabías quen era Diana Nogueira, que sí? Claro, sí. Xa sabías que estivera en Miss Universo, que é presentadora, actriz, todo, ¿no? Todo, xa o sei. Entón a pregunta é esa, ¿no? A pregunta é esa. Que tal, como era? Que tal lle foi a... Agora non me sale. Xa non sei nin o teu nome. A elección de cando a elegiron a segunda dama do honor. Ok. Pois nada, esa pregunta. Nada máis, ¿no? Nada máis. ¿No? Moi ben.
Está a ferver algo aí, eh? Sí, son as patatas. Bueno, pois nada, logo levo un tupper. Sí, logo levas as quiqueiras, sí. Vos é o que vides. A levar... Traer non traedes nada. Nada, non traedes nada, eh? Pero levar... Mira que punto dixo, xa quero un tupper máis. Quero un tupper xa. Bueno, pois nada. Vale. Es unha nai maravillosa, Bueno, ten os seus días, sí. Coñecíame moitísimo, Coñecía mogollón. Moitísimo, desde os comezos. Desde os comezos. Total. É fantástica. Bueno, a pregunta, pois... Sí, home, sí. Un orgullo. Ademais, levamos Galicia a Miss Universo. Aí está. Algúnha tívenlle que explicar onde era, pero bueno... As tailandesas. Sí, claro, en Tailandia dase menos esta parte do mapa, mellor. Pero bueno, foi unha experiencia, non? Terrible. Terrible non de boa. Non, perdón. Non, terrible de mala, mano. É igual. Este público é moi malo. A ver, si te presentas ti é terrible, obviamente, pero... claro, é que distinto. Non, tremenda, quería dicir tremenda, perdón. Sí, a verdade é que é tremenda. Sobre todo, a posibilidade que despois pasada a coronación para mí supuso un salto a nivel internacional respecto á moda, non? Pero sobre todo con que me quedo que foi unha convivencia durante un mes con 83 un mes estivemos ali en Trinidade e Tobago, que non sabía ni onde era, nin tiña o pasaporte nin nada. Ali en Fun. Si vestes nas dúas, en Trinidade e Tobago, ademais as dúas. E o máis bonito é as amizades que conseguín e que hoxe en día sigo carteándome, manxaxeándome e sobre todo polas redes sociais con eso, polo menos 80 países de distinto do resto do mundo. Que ben. Eso é ben bonito. Bueno, nos temos que rematar porque, mira, este último libro de Carlos Taboada, que é a Biblioteca de Pedra Arcana, que publicou hai uns meses, foi finalista do Premio Merlín 2017. Carlos Taboada, dos dous, é o que ten o fillo. E queremos dedicarlle este libro tamén a Artai, que é o do seu pai, e saeme gratis. Nos dedicamos todo o programa a isto tamén. E tamén imos dedicarlle a última actuación do día, porque temos connosco aos School Tributo a Nirvana, para os que pedimos un forte aplauso, comandante rapaces. Imos estar con eles o día 7 de xaneiro. Hoxe non nos vai dar tempo a falar moito. Xa teredes que responder tamén as preguntas de Chola no seu momento, pero agora creo que todo o mundo quere escoitar un dos temas que nos teñen preparado eles, pero antes imos dar as grazas a Carlos Taboada, Quique Mauricio... Espera, porque Kiko e xa en un maicito na cabeza. Non, vou facelo ben. Un forte aplauso para Carlos Taboada, Quique Mauricio polo Correo do Vento. Grazas tamén a Diana Nogueira, Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, David Augusto na produción, Fernando RQR, Iván Müller. Marchamos xa porque este programa xa sabedes que remata a unha. E temos que marchar, porque xa case son, mirad os reloxos. Bueno, nos non o dicimos, porque tampouco vamos a facer todo o traballo dentro da radio. Un forte aplauso para School Tributo a Nirvana. Escoitámonos e vemos na Radio Galega e no vídeo podcast a vindeira semana. Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as I know, let me take the time, hurry up, something's gonna down below.
as I want